Río Umia. O río Umia transcorre ao longo de Caldes de Reis, con abundante caudal e unha conca de 404 km², xunta as súas augas coas do Atlántico na ría de Arousa. No seu paso pola localidade bordea a Carballeira, o Xardín Botánico, a Casa do Concello e as Casas de Augas, denominadas Balneario d'Ávila e Balneario A Cuña. A súa importancia actual reside, ademais, no valor paisaxístico e turístico e na chegada de auga á poboación. Mais a súa importancia histórica e cultural queda documentada na presenza de diversas lendas como a de Ponte Arnelas ou Ponte dos Padriños. Segundo a lenda, unha muller con dificultades para ter fillos debe acudir aquí con unha comitiva. Esta debe procurar que non atravese a ponte ningunha muller ou animal. E en silencio debe agardar a que cruce un home, que bendecirá o ventre da muller coa auga do río Umia. Se o embarazo chega a termo, este home será o padriño da crianza e levará o nome de Alberte ou Alberta en honra do santo que se atopa no cruceiro situado na ponte. É unha lenda, con moitas, que podemos atopar en Galicia, que relaciona a auga coa fertilidade.